Hoxe remata o ano, non si? Xa sabes que eu nunca crín nesas cousas, pero... Cando nena teño oído que o día de hoxe acuden ao cemiterio as ánimas dos que van morrer no ano que comeza. Barbadas de vez. Quizáis. Pero gustaríame saber se eu non certo. Leva Malí. Levamo cemiterio.